Benvidos, señoras e señores, un día máis a este especial rompecabezas de verán. No que imos abrir o telón para seleccionarlle as mellores representacións das que podemos disfrutar aquí, no noso programa. Pasen. Sorpresa ver o resultado final. É un tipo de cine atraente, sentín tanto desacougo como pode sentir un espectador cando vexe a Drox hoxendía, ata que vei rematado o proceso, porque dentro de ese xénero fantástico de mundo de sensacións, as sensacións nunca están pechadas, e entón Andrés e esta película explota ao máximo os planos, a sensación que produce desacougo cada secuencia. É como se nun puzzle que el falaba nun puzzle colles unha peza e a separas, e esa peza, joder alguna, pois ten un trociño de patiña e te produce unha sensación de hostia, este puzzle non o monto na vida, e ves que hai outra peza que vai completando e hostia, pois vai ben, e así o podes completar, non? Catro actrices xa dunha determinada idade que ao non ter traballo deciden elas mesmas emprender, que se di actualmente, non? Emprender, buscar elas o seu propio traballo. E deciden montar un espectáculo a partir dunha nova que saiu en todos os xornais hai un tempo, que foi o de unhas monxas que saíron dun convento pois prácticamente custodiadas pola policía.
A partir de aí, elas, axudadas por unha moza que está fora, que lles escribe o texto, unha moza que está emigrada, pois van construindo a súa historia, a historia das desas monxas que saíron, pero bueno, é unha historia, é a historia que contan elas, se é a verdad ou non, pois aí queda o interrogante. Outro bico, levaronche outra lei. Esta obra fixémola por primeira vez no ano 2001 e un pouco é unha referencia de Teatro do Morcego, é a terceira vez que a montamos e ten unha razón de ser, que decir, o Teatro do Morcego é un nome que eu lle puxen á compañía cando a fundei no ano 89 e precisamente un homenaxe a Castelao, o Teatro de la Chauve-Souris, que era o Teatro do Morcego, dito en francés, que era un teatro que ia a Castelao no ano 1921, nunha viaxe que fixo por toda Europa estando en París. Ali viu moito teatro de arte, o teatro este dirixido por Nikita Valiev, e moitas das cousas que aparecen nos vellos foron incorporadas dese teatro de arte. Entre elas, cando a morte lle saca, o sapo lle saca a vida pola boca ao vello, e o lance dos retratos. Esa cousa foi algo que lle inspirou a Castelao este teatro de Nikita Valiev, o teatro de la Chauve-Souris. Se a razón porque Teatro do Morcego se chama Teatro do Morcego e porque sempre repoñemos os vellos, non? Esta xa é a terceira vez. Chamoume Celso para que fixera Micaela, unha das lelas. Micaela era unha muller, unha muller con carácter, unha muller zalamera, un pouco manipuladora, bueno, un pouco moito, vaya, manipuladora. Nada, ademais teño o gusto de facer a escena que Don Ramonciño interpreta Mundo. O Mundo está soberbio, está fantástico. Entón, bueno, é unha escena moi divertida, moi cómica. Despois tamén fago coros, non? A verdade é que é un espectáculo que a xente onde estamos indo está gustando moitísimo, moitísimo, moitísimo. Divírtense tanto, pasano tan ben con ela, o que che comentaba antes, cantan con nós, nós tamén temos aí un secreto que temos que calar, porque non só é escena ou escenario, non só hai escena, non escenario. Bueno, deixo aí. A papá tiene que verlo el médico titular. Titular. ¿Y dónde está el titular? Yo que sé dónde están las plenas fiestas. Por ahí, de vacaciones. Pero habrá dejado el suplente, ¿no? Eso lo dije yo. Pero es que el suplente se marchó y dejó a este. Y este no tiene permiso para certificar. ¡Ah! Oh, por eso entró por la puerta de atrás. ¿Está por la puerta? No, pero está muerto, ¿no? No. Nadie está muerto hasta que le dan de alta entre los muertos. Todo hace falta papeles, joder. Voy a llamar a Silicosa. Espera. ¿Qué? ¿Tienes prisa? Hombre, pues habrá que enterrarlo antes de que pudra, ¿no? Joder, con el salpicón. Carne de gallina es una adaptación de la película de Maxi Rodríguez y Javier Macua. Tal y como estaban las cosas en el país, pensamos que era un buen momento para llevarlo al teatro, porque sin querer desentrañar mucho de lo que ocurre, no hacer spoiler, sí que habla sobre esas familias que viven de la pensión de los abuelos. Hemos intentado hacer una comedia, pero es una comedia muy negra, es una comedia con mucho fondo, y es una comedia en la que el público le da pudor reírse, termina riéndose, pero contra su voluntad, porque realmente lo que se cuenta es muy dramático.